que lle aporta a cultura. Ricardo Carballo Calero é un escritor do século XX de grande trascendencia. Naceu en Ferrol en 1910 e morreu en Santiago de Compostela en 1990. Pero non só é un escritor, por enriba de todo, é un escritor, pero é unha personalidade polifacética, unha persoa de grande sabedoría, coñecedor de moitísimos temas, como escritor un polígrafo que escribiu de materias moi diversas, unha personalidade moi complexa que é imposible caracterizar nin coñecer desde unha perspectiva pechada, desde perspectivas dogmáticas, dende perspectivas cativas, porque é unha figura con moitas e múltiples dimensións. El, pois, nacido na cidade de Ferrol, gustáballe definirse de maneira poética, claro, porque ele era moi diferente a ambas figuras, pero de maneira poética en Escorpio, a través de un personaxe de ficción, definiuse como discípulo de Concepción Arenal, a pensadora feminista, e como discípulo de Pablo Iglesias, o fundador do PSOE. Entón, vemos que el é unha personalidade progresista, é un progresista, un pensador progresista, un escritor progresista, un activista, activista cultural, pero activista político xeral tamén, progresista, así dito en líneas xerais. Realmente, ter sido nacido en Ferrol, pois marcouno, e el amaba esa cidade de Ferrol como outras cidades importantes da súa vida, das que logo falaremos. Pero Ferrol marcouno no sentido de cidade ilustrada, pero cidade tamén obreira, cidade vinculada á armada, cidade como a maioría das cidades galegas simbiótica, na que damos un paso e estamos no campo, damos outro paso, estamos na urbe, cidade mariñeira, xunto ao mar. Todo isto está de maneira moi profunda na súa personalidade. Polo demais, dixen, ben, o peso desas dúas personalidades nacidas en Ferrol, Concepción Arenal e Pablo Iglesias, pois deixan unha pegada na súa vida. El é un patriarca, un home filóxino na súa obra, o amor ás mulleres, por suposto, dende a súa propia perspectiva, é unha constante, e as mulleres son unha inspiración da súa obra. E da súa obra e da súa vida, porque como profesor, pois tamén foi magnífico profesor de alumnas, de nenas, de mozas, de mulleres xa máis formadas, digamos, un mestre das súas discípulas e colegas. É moi respetuoso, é unha experiencia que hai que sinalar, con esa educación progresista, moi respetuoso no trato intelectual coas mulleres. Algo que compre dicir porque dun home nacido en 1910, pero claro, un home ben educado, é un home moi respetuoso, un home humanista e progresista. Entón, con el podíanse manter relacións intelectuais, digamos, a par, aínda que fósemos, evidentemente, persoas as que falábamos con el, pois moitísimo máis novas, que estábamos aprendendo, que sabíamos menos,
pero que el sempre nos trataba desde esta perspectiva, ¿no? Que podemos denominar hoxe feminista, pois a par como persoas con dignidade humana igual ás dos homes, non? Entón isto é importante. Logo, que podemos dicir? A pegada progresista, socialista, pois el como traballador, cando empezou a traballar por primeira vez no Concello de Ferrol, pois afiliouse a UGT, dito co nome que tiña daquela, como traballador. E este feito de ser traballador, como se definía el? Que era un intelectual de grande sabedoría e moi profundo. Como se definía el por enriba de todo? Como un traballador da cultura, que foi o que máis foi, evidentemente, ao longo da súa vida, pero tamén un traballador do ensino, que ten que ver coa cultura, por suposto, pero que é outra dimensión, a educación, non? Foi por enriba de todo un enorme traballador e toda a súa vida pois estivo dedicada con enorme esforzo a traballar en dous sentidos. Primeiro, para gañarse o pan, na primeira conferencia que pronunciou en Ferrol, en Castelán, pois se dicía: o que non traballa, que non coma, citando os clásicos do progresismo sindicalista e da esquerda. E así pensaba, e iso fixo sempre, traballar con grande esforzo na dureza da vida que tivo, que logo poderemos trazar de maneira un pouco máis precisa. De feito, esta pegada socialista e a influencia na súa xuventude, nacido en 1910, antes da guerra, que é a súa primeira grande etapa, pois está marcada polo progresismo esquerdista, as ideas socialdemócratas. El sempre, ao longo da súa vida, foi antiautoritario. Foi antiautoritario desde o punto de vista ideolóxico, non? Por iso digo que máis ben socialdemócrata, socialista, pero isto entendido no mundo ideolóxico de antes da guerra. Cando digo antes da guerra, antes do levantamento militar de 1936, que é o período que marca a súa primeira etapa vital como intelectual e como escritor, non? E de feito, logo, cando en 1936 está en Madrid, cando ten lugar o levantamento militar contra o réxime legal da República, estaba en Madrid para facer unas oposicións para ser profesor de ensino medio, non? De lingua e literatura. Ben, pois ali vaise alistar nun batallón de milicias da FETE UGT. Vemos outra vez como hai unha grande coherencia, unha liña que ten un sentido, e como a él lle gustaba, sistemático e coherente, de dignidade e segundo os propios criterios. Ben, entón, xa se foron adiantando certas grandes características da personalidade polifacética de Ricardo Carballo Calero dende ese nacemento en Ferrol, na cidade de Ferrol. Así quedou tamén caracterizada a súa primeira grande etapa. Dende neno, xa dende neno, tivo unha profunda e enorme vocación creativa, gusto polo teatro, gusto pola lectura,
xa nos seus xogos na casa coas súas irmás e os seus irmáns pois representaban obras de teatro que el facía e escribía. E, ademais deste gusto polo teatro, de maneira, xa digo, como un xogo ao principio, e da asistencia a representacións non demasiadas, hai que ver o contexto da Galicia daquela e do Ferrol daquela, xa, por enriba de todo, empeza a escribir versos, a facer poesía. E isto é outro detalle fundamental que o caracteriza, porque el, por enriba de todo, considerouse sempre un poeta. Se el se tivese que definir, diría, son poeta. E ten escrito poeta es, pois dache noxo todo agás a poesía. Entón, a poesía en sentido amplo, non só como a creación poética, como algo que vai moito máis alá do facer versos ou versificar, iso é realmente un detalle significativo, unha palabra básica para definir a Ricardo Carballo Calero pola súa vocación. E, de feito, como se dá a coñecer primeiro como escritor e publicando poemas na prensa da súa cidade natal de Ferrol, e logo tamén como se estrea como escritor e publicando libros de versos. Primeiro en castelán e despois en galego. Pero libros de versos. Entón, por enriba de todo, pois el considerábase un poeta e, ademais, un poeta lírico. Ou sexa, un poeta que expresa nos seus versos e na súa creación os seus sentimentos e pensamentos subxetivos. Un poeta lírico, por enriba de todo. Aínda que tamén fixo outro tipo de poesía, por suposto, épica e dramática, pero por enriba de todo é un poeta lírico. Que máis podemos dicir das grandes características, das características máis marcadas? Pois a da poesía hai que tela moi en conta, porque el, dende o principio a fin da súa vida, o que máis escribiu, nunha cantidade enorme e inmensa, foron versos. Uns mellores, outros peores, pero no terreo da poesía, da obra en verso, ten pezas magníficas, pezas magníficas. Podemos recordar versos que tamén o representan de maneira moi significativa, por exemplo, un leopardo son que lese a Biblia. Son uns versos dun poema moito máis longo que xa a partir deles nos podemos adentrar con estes versos noutra característica moi marcada da súa personalidade, que é o peso que nel tivo o cristianismo, a cultura cristiá de Occidente, nacida en Occidente, ecuménica, pero nacida en Occidente. Esa característica é unha característica moi forte, xunto coa cultura. É un poeta culto e cristiá, ademais de existencial, con elementos, desde o punto de vista formal, eclécticos, clásicos e de vanguarda. Entón, estas son, así, as características básicas do conxunto da súa poesía, da súa creación poética, non? Pero poeta culto, dicimos, moitas veces en algúns poemas culturalista, moi culturalista, en este sentido hai que saber moito
para comprender algúns dos seus poemas máis culturalistas. Pero un poeta tamén, como un escritor e creador en xeral, que tiña un coñecemento profundísimo da cultura popular, porque, e aquí seguimos avanzando, sinalando, digamos, pegadas, influencias que houbo nel, igual que houbo a de Pablo Iglesias, o fundador do PSOE, ou a de Cristo, unha figura que el admira moitísimo, a figura histórica de Cristo, moi próxima ás ideas socialistas, como podedes comprender, socializantes, ao mesmo tempo humanista, moi humano, moi comprensivo e con respeto ás flaquezas do ser humano. Ben, moi empático. Isto, na súa obra, queda esa forte e grande pegada. Pero que, como vos dicía, se enlazamos cos mestres, e digo mestres porque foron fundamentalmente homes, xa citei a Concepción Arenal, unha grandísima mestra para él, pero por enriba de todo, él vai ser un discípulo moi directo dos grandes mestres de nós, especialmente de Castelao, co que ten moitos puntos en común, sobre todo na primeira etapa da súa vida antes da guerra. Porque igual que Castelao foi un político e un creador galeguista, membro do Partido Galeguista, igual que Carballo Calero, non? Carballo Calero sempre dicía que só pertencera na súa vida a un partido, o Partido Galeguista, fundado en 1931, no que é fundación na que el mesmo participou. E isto é tamén un detalle importante. Entón, vai ser unha figura polifacética como Castelao, aínda que el, evidentemente, non teña a dimensión plástica de dibuixante, pero sí ten unha dimensión, digamos, moito máis ampla en cantidade como escritor. E cando falo de cantidade non estou falando de calidade, porque a calidade literaria de Castelao, por exemplo, para min, igual que para Ricardo Carballo Calero, é magnífica como creador. E Carballo Calero, precisamente, ensinounos, entre outras moitas cousas, non só el, pero el insistiu moito nisto, cando Castelao estaba etiquetado por enriba de todo como un político, porque, claro, a súa dimensión como líder político do galeguismo foi importantísima e, claro, cando se tivo que exiliar xa a consecuencia da guerra civil e da dictadura, pois aí medrou para a xente moitísimo esa dimensión política que tivera sempre. Pero Castelao foi un creador plástico interesantísimo, con moitas dimensións e facetas dentro da plástica, e tamén un importante creador literario en todos os xéneros. Ben, pois Carballo Calero, entre os seus grandes mestres, tiña Castelao, evidentemente. Era moi distinto de Castelao, pero para él era un mestre. E outro dos grandes mestres de nós para Carballo Calero é Ramón Otero Pedrallo, outro membro do Partido Galeguista, de ideoloxía un pouco distinta, máis conservadora desde o punto de vista religioso, sobre todo, e en moitos outros aspectos que Castelao, pero un escritor do mesmo Partido Galeguista que Castelao e que Carballo Calero. É un escritor con unha obra inmensa, outro dos grandísimos sabios que temos na nosa cultura,
na cultura galega, que escribiu en galego por enriba de todo, pero que tamén escribiu en castelán. Estou falando de Ramón Otero Pedrallo, e que Carballo Calero coñeceu moi directamente, sobre quen Carballo Calero escribiu moitísimo de maneira moi lúcida, dándonos a coñecer a esta personalidade, que foi, por outra parte, un grande amigo del e de quen aprendeu moito. Entón temos entre os seus mestres dos que el aprendeu, que tivo como figuras referenciais, a estes dous mestres de nós. Pero antes que estes dous grandes mestres de nós, e para non multiplicar, porque el aprendeu, como é lóxico, como persoa aberta, de un número infinito de fontes que lle interesaron, evidentemente, como sempre debemos facer, pero hai unha figura anterior do século XIX que el admirou profundamente e da que el aprendeu moitísimo, e que, se a cito frente a outros homes, pois é porque é unha figura fundamental da súa vida e súa obra, e da cultura do noso país e da cultura universal, que é Rosalía de Castro. Entón, como poeta, Carballo Calero formalmente non se parece nada a Rosalía de Castro, pero tiña como, digamos, canon da máis alta poesía, como canon da máis alta poesía, e a súa dimensión humanística en canto a creadora. Ahora estou falando de Rosalía de Castro como creadora. A dimensión humanística da poesía de Rosalía, feita e escrita máis alá da ideoloxía e do panfleto sempre, sempre escrita dende a profunda subxetividade e da actitude humana integral, escribindo o que se pensa e o que se sinte. Ben, el tiña como ideal. Non se poden comparar, non son comparables, pero sí podemos dicir que na obra poética e a obra creativa de Ricardo Carballo Calero, esa actitude humanística e existencial está no primeiro plano, como estaba en Rosalía de Castro. E logo, por debaixo, están no fondo, están tamén esas outras dimensións, a dimensión trascendental, filosófica, a dimensión social, comunitaria, pero, en primeiro lugar, a preocupación humana e o feito de escribir coa cabeza e o corazón, e tamén co todo o corpo. Isto, el ensinóunolo a ver en Rosalía de Castro, porque os seus traballos sobre Rosalía de Castro son interesantísimos, siguen estando de actualidade, aínda que evidentemente a ciencia avanzou moito nos aspectos nos que se pode avanzar de investigación, pero o que son as súas análisis, as súas lecturas da obra de Rosalía de Castro seguen sendo moi lúcidas e seguen mostrándonos a grandeza enorme de Rosalía de Castro. Entón vemos que figuras, digamos, anteriores a él, por sinalar así algunhas das máis básicas, o marcaron, figuras das que el aprendeu e que nos transmitiu, porque que nos transmitiu as súas alumnas, os seus alumnos, as súas discípulas, os seus discípulos, de distintas maneiras segundo as idades e os momentos, porque el, claro, é unha figura polifacética moi marcada tamén en moitos aspectos por presións familiares, económicas, en momentos dados. El, pois de novo, a carreira que estudou foi a de Dereito,
pero obtivo, aquí en Santiago de Compostela, obtivo unas notas excelentes, pero non era a súa vocación. Agora aí aprendeu moito, e iso valeulle moito para a súa formación, o rigor xurídico, o rigor no emprego da linguaxe con total exactitude, o coñecemento, digamos, da sociedade, do mundo das leis, non? Entón, iso vai estar moi profundo na súa formación, pero a súa vocación eran as letras. Entón, rematada a carreira de Dereito, que fixo por razóns de, digamos, de interese económico máis ou menos, que logo non exerceu, pois, rematada a carreira de Dereito, puxose a estudar Filosofía e Letras, que era a súa verdadeira vocación, pero antes obtivo un traballo no Concello de Ferrol para gañar a vida e poder casar coa súa muller, María Ignacia Ramos, que a quen coñeceu na universidade, que era unha muller tamén das pioneiras mulleres que entraron na universidade nos primeiros anos antes de 1936, María Ignacia Ramos, que finalmente sería como se gañaría a vida, profesora de ensino medio de Xeografía e Historia. Ela, María Ignacia Ramos, tamén escribirá algo cun pseudónimo moi fermoso, o de María Silgar, unha obra menor, porque ela toda a súa vida se dedicou de maneira especial a gañar o pan, a ser profesora e a atender a súa familia. Nas condicións complexas que logo veremos un pouco máis adiante da vida familiar e da vida de Ricardo Carballo Calero. Entón vemos que persoa esforzada, estuda dúas carreiras, unha por imperativos económicos e outra por pura vocación. Rematada a carreira de Filosofía e Letras, pois xa é cando decide presentarse unhas oposicións para ser profesor de ensino medio, primeiro. É cando, como adiantei antes, vai ir a Madrid, que era onde se facían as oposicións antes, na capital, para obter esa praza como funcionario do Estado. Vemos entón que, digamos, un exemplo, dixe ás veces, pois hai que aprender da xente, o esforzo enorme de traballo que supón isto. Esta carreira, claro, xa con máis vocación a estudou, gustáballe máis, e tiña que ver coa vocación primeira de ser escritor e, polo tanto, traballar sobre a literatura, sobre os escritores e as escritoras. Ben, entón vemos como esa vocación de profesor tamén a vai ter dende o principio. Xa tamén testemunhos familiares nos din que xa lle daba clase aos irmáns na casa. Antes se aprendía así a ensinar nas familias, porque os pais e as nais, segundo en cada caso, ensinábanos a ler, ensinábanos a facer as contas, e logo os irmáns maiores ensinábamos os pequenos. Eu tamén teño esa experiencia, o sea que entón xa aprendías a ensinar aos que lles gustaba, pois podían seguir logo con esa vocación do profesorado, e entón el xa tivo dende neno, explicaba moi ben, explicaba magníficamente con suma claridade, pero a súa vocación máxima era realmente dende novo ser profesor e ser tamén investigador da literatura, polo tanto ser filólogo, un amante das palabras, estudoso das mesmas, e o seu obxectivo máximo era ser profesor universitario, porque tiña
pola universidade unha grande devoción, porque tiña pola sabedoría unha grande devoción. E, de feito, dice que saudou sacando o sombreiro, como levaban antes, cando chegou á universidade, en sinal de respeto. Ben, entón, está máis ou menos trazada as grandes líneas da súa vida, e, como vos digo, como profesor que deu en todos os niveis, dende a nenas e nenos pequenos, ensino medio e, finalmente, na universidade, pois, que facía por enriba de todo? Como os mellores profesores. Ensinar o amor ao que ele amaba. Porque é moi difícil. Dicía o Jorge Luis Borges, non se pode ensinar nada, só se pode ensinar o amor a algo. Entón, nas súas clases aprendías a amar o que ele amaba. A amar Galicia, a amar a sabedoría, a amar a creación, a amar a poesía, a amar o teatro, a literatura, a amar as persoas, dito así, digamos, de maneira máis positiva. Estas cosas as aprendías. Aprendías a amar a vida, o que tiñas máis próximo. Tamén nos daba unhas leccións magníficas con respeto ao amor o máis próximo, as cousas inmediatas. Ou se daba unhas magníficas leccións anticolonialistas, antiimperialistas, pero non dicindo estas palabras, senón dicindo, saio encerado, a ver, poña aí o nome, escriba o nome do presidente da República Francesa. Entón, como estaba na prensa en todas partes, sabíamos escribir Charles de Gaulle, perfecto francés. Ben, logo, sente, como se chama o río que pasa ao lado da súa casa? E non sabía. E non sabe escribir o nome do presidente de Francia, e non coñece o nome do río que pasa xunto á súa casa. Isto dito a uns nenos de 9-10 anos, nenos e nenas. Entón, claro, facíache pensar, pero non che explicaba máis, non botaba un panfleto, simplemente dicía iso. Pois, a ver, entérese como se chama. Era leccións así. E logo na universidade de outro tipo, claro, eran distintas. Entón, esa dimensión de profesor é importante. É verdade, cando a raíz do levantamento militar de 1936, que o colleu en Madrid para facer as oposicións, deixando en Galicia a súa muller, María Ignacia Ramos, a punto de ter a súa primeira filla, Margarita, a que logo chamaron poéticamente Magalí, en homenaxe a Mireia de Mistral, a poesía occitana. Ben, pois, el foi a cumprir co deber para gañar o pan, e ser profesor e coa súa vocación, e deixou a súa muller coa familia en Lugo, e naceu a súa filla, e el non a vería ata que tiña 5 anos. Porque entón veu a Guerra Civil, el foi miliciano, e logo, pola súa formación, pois foi oficial, tenente do exército republicano, e, ao rematar a Guerra Civil, claro, estivo no bando derrotado, e estivo a sorte, digamos, de ir ao cárcere e non ser asasinado, non padecer pena de morte. Estivo ata o ano 41 no cárcere de Xaén, porque el pasou a Guerra Civil en Madrid, Valencia e Andalucía. E na súa obra creativa isto está presente, non? Estes lugares están presentes na súa obra. Vemos como, entón, é un escritor do século XX, do tránsito, do, podemos chamar, modernismo ao posmodernismo,
posto que morre en 1990, e a súa obra vai evolucionando ao longo destas etapas, pero sempre cun criterio moi persoal, bastante inamovible. Entón, eses principios humanistas de independencia e individualismo combinado co compromiso co compromiso social cas xentes próximas para levar a cabo distintas funcións como podía ser a galeguización do país antes da guerra. E antes da guerra el foi un brillante político dentro da política galeguista e tamén dentro da militancia escolar. Un pioneiro como dentro da FUE, do sindicalismo universitario. Logo, durante a Guerra Civil, participou pola súa idade, non como Castelao, que Castelao defendeu a República coas letras, e co lápis, co debuxo, pero non coas armas. Pero Carballo Calero, pola súa idade, coas armas. E tivo que se facer guerreiro. E cumpliu a súa función. E aí, por exemplo, defendeu a dous condenados, ou sea, que actuou como abogado. Serviulle a carreira de abogado para iso. E sempre escribindo, sempre escribindo. E claro, evidentemente, el quedou aquí, non marchou ao exilio como Castelao, quedou aquí porque, nada máis saír do cárcere, pois evidentemente retornou a Galicia. E na posguerra, durante a dictadura, durante a transición e durante a democracia, el vai vivir entón en Ferrol, en Lugo e en Santiago de Compostela, que son as súas tres grandes cidades, ademais desas outras de Madrid, Valencia, e logo distintos lugares de Andalucía, nas que a súa vida se move, pero en Galicia pois é este triángulo Ferrol, Lugo, Santiago de Compostela, porque a súa muller, María Ignacia Ramos, era de terras luguesas. Por iso el, xa antes da guerra, vai ir a Lugo. E logo en Lugo vai vivir 15 anos dirixindo o Colexio Fingol, que é un colexio pedagóxicamente excepcional, en plena dictadura, creado por un mecenas tamén galeguista, Antonio Fernández, un colexio que é herdeiro do Instituto Escola e da Institución Libre de Enseñanza. E aí dábase un ensino absolutamente innovador, integrado no medio, no que se traballaba o horto, se atendían os animais, había saídas ao campo, había laboratorios, había clases de música, de danza, de cociña, era mixto. Estábamos rapazas e rapaces xuntos nese colexio. El dirixía todo. Aí estábamos en réxime medio pensionista e atendía todo. Ensinábanos desde como comer, como a cortesía na mesa, ata como xogar, a que podíamos xogar, e moitas máis cousas. Entón, aí era o ensino sen libros, e aí el daba clase, e tiña unha sabedoría enorme, non só daba clase de lingua e literatura, daba clase de filosofía, de francés, de historia. Entón, vemos outra dimensión moi importante de Carballo Calero, esa sabedoría multifacética, o feito de ser un sabio en moitas materias, e ter unha formación universitaria xurídica e máis filolóxica. Como lle pasou como características que tiñan os grandes mestres de nós. El coincide nisto cos grandes mestres de nós, e el é un membro, como el se definía, da xeración do Seminario de Estudos Galegos, como se autodefine, da segunda promoción do Seminario de Estudos Galegos. Entón, nel confluen a ciencia, a creación e a política.
entendendo por política o servizo ao pobo e o servizo á cidadanía, no sentido máis puro e ético desta dimensión. Entón, isto é un pouco a súa personalidade, non? E que podemos dicir? Que todas estas dimensións que fun trazando del, o político, o profesor, o filólogo, o polímata, a persoa sabia en moitas materias, todo isto conflúe, tamén era un moi bo orador, un moi bo didacta, un moi bo pedagogo, todo isto conflúe e todo está organizado de cara a traballar polo que amaba e o que máis lle gustaba, que era traballar porque Galicia fose un pobo que se amase a si mesmo, con bo amor. E cando dicimos Galicia, dicimos a xente de Galicia. E finalmente conseguiu os seus desexos máximos, porque finalmente foi profesor da Universidade de Santiago de Compostela e foi o primeiro catedrático de Lingüística e Literatura galega da Universidade de Santiago de Compostela. E aí, pois claro, formou un alumnado moi numeroso que, desde logo, pode gustarlle máis ou menos a súa personalidade, pero non creo que ninguén se poidese esquecer del. Aí, pois, as persoas que tivemos a sorte de ser as súas alumnas e os seus alumnos, pois gozamos tamén do seu saber.